noite, señoras e señores, benvidos, benvidas. Estamos aquí unha xornada máis, estamos a xoves 25 de xuño, vimos de deixar atrás a noite máis máxica e tamén a máis curta do ano e regresa tamén a información aquí á televisión local das Pontes. Comezamos coa sesión plenaria extraordinaria que tiña lugar esta mañá, unha sesión breve e que lograba neste caso o acordo de todos os integrantes do pleno. Na seguinte información resumimos o que daba de si a convocatoria. Esta sesión de pleno extraordinario urxente. O Concello das Pontes en sesión plenaria extraordinaria deu luz verde ao acordo para constituir un dereito de servidume de paso vencellado ao proxecto industrial estratégico da planta de biofibra reciclada que Biofibras Galicia quere poñer en marcha na nosa vila. Segundo explicou na súa intervención a DIL Elena López, para que este proxecto sexa viable é preciso construir unha infraestructura de captación de bombeo no lago e unha canalización soterrada para a planta, cuyo trazado pasará por unha parcela municipal cedida ao Concello por Endesa. Daí a necesidade de que o Concello respalde esta servidume pola que Biofibras Galicia aboará anualmente un 6% do valor da parcela. Pois solicita unha servidume de paso e ocupación que inclúa de forma expresa pois o paso e permanencia de colector e impulsión de auga, paso e permanencia de canalizacións eléctricas e de sinalización e telecontrol, dereito de acceso para obras, inspección, mantenimento e reparación, instalación e permanencia de sala eléctrica e caseta de control, elementos auxiliares e facultades de reposición e restitución tras actuacións en condicións equivalentes ou mellores. Entón, esta solicitude, como ben dixen, entra en abril deste mesmo ano, pasaron por diferentes departamentos do Concello, entre eles a Intervención Municipal, Secretaría e pola técnica arquitecta técnica municipal, emitiron informe. Non ven en ningún tipo de restricción, salvo que o que solicita a empresa é a cesión de servidume de balde, pero tal e como exixe a lei, un 6% do valor que se considera da parcela, o que deberían pagar por esa ocupación. Entón, na nosa proposta, así o recollemos, e tamén está pendiente a solicitude dunha nota simple que pedimos ao Rexistro da Propiedade, tamén o 8 deste mes, pero todavía non recibimos no Concello. En canto se achegue, pois incorporaremoslo ao expediente para dar continuidade a esta solicitude. Partido Popular e BNG amosaron dúbidas sobre a seguridade xurídica deste proceso, unha cuestión a que daba resposta o propio alcalde Valentín González Formoso. A urxencia é porque está no período de contestación de alegacións ante a Consellería de Industria a propia empresa e tiña dúas alegacións, unha era esta, que competía de alguma maneira indirectamente ao Concello das Pontes, e resolvelo require pois traerlo a pleno, non? En canto a seguridade xurídica é total, no senso de que esa parcela foi adquirida mediante cesión dun convenio urbanístico con Endesa no ano 2016, está perfectamente escriturada, está perfectamente segregada, bueno, segregada era innecesaria a segregación, pero está declarada a innecesariedade, e ten a súa referencia catastral no catastro, onde figura perfectamente identificada. De feito, a parcela xa ten, digamos, que un dereito adquirido outro proxecto de interés estratégico declarado pola Xunta de Galicia no ano 2022, que é a planta de H2 Pole, a planta de hidróxeno, e, por tanto, nese senso, queda, efectivamente, pois, ratificar a inscripción registral no Rexistro da Propiedade e nada máis, pero en canto a seguridade xurídica é total. Finalmente, o equipo de goberno e oposición respaldaron a medida ante a gran relevancia dun proxecto estratégico para a nosa vila e que afronta así un novo paso adiante. Cambiamos de asunto porque esta mañá novamente a Xunta de Galicia, co respaldo do Concello das Pontes e dos servizos de seguridade, realizaban unha nova proba de control das sereas de aviso do encoro da Ribeira. Foi contra das 11 da mañá cando novamente se poñan en funcionamento eses sinais de alerta. Hoxe a mañá tivo lugar o novo simulacro de funcionamento das áreas de alerta á poboación da Presa da Ribeira, un encoro que está escrito ao Plan de Emerxencia Sinungal impulsado pola Xunta de Galicia. Contra as 11 comezaron a soar as tres sereas ubicadas a carón da propia presa, a que se atopa na rúa José Vilabo e Pajón e instalada na rúa da Fábrica, coa fin de garantir a súa operatividade e que a poboación recoñeza este son de aviso de evacuación no caso de que a infraestructura estivese en perigo de ceder ou contase cunha avería grave.
Na xornada de hoxe, a Xunta puxo a proba un total de 36 sereas, doutras tantas presas de toda Galicia, dun total das 41 que integran este plan e que pertencen a Alumina, Egmalsa, Endesa, Iberdrola, PHG, Naturgy, Xeal, Adelanta e Augas de Galicia. De feito, mañá serán as 5 restantes e que xestionan Augas de Galicia e Adelanta as que se sometan a esta proba. Ademais de comprobar o correcto funcionamento destes sistemas de alerta, o exercicio serviu para axudar á mellora da coordinación efectiva entre administracións e empresas, así como para garantir a seguridade na zona e manter a poboación preparada no caso de producirse unha situación de emerxencia. E falamos agora da noite máis máxica do ano, da noite meiga da noite do San Xoán, que celebraba a súa 8ª edición o pasado martes no Heliporto na Canle Cuarta. Música, sardiñas, desfrute e moita diversión integraron o programa deseñado este ano pola Concellería de Cultura. A maxia do solsticio de verán volvía a cumprir coas expectativas na noite deste martes, damando unha nova edición da Noite Meiga. O programa, que cumpría a súa 8ª convocatoria, damando a organización do Departamento Municipal de Cultura, permitiu que esta cita se consagrase e xa sexa un imprescindible do San Xoán na comarca. Centos de ponteses e pontesas se daban cita en da caída do sol na contorna do Heliporto para espantar os malos espíritus nunha noite na que o lume, a tradición e o misticismo ansalagaron todo e dende os primeiros compases da xornada. De feito, as actividades artísticas abriron a celebración con diferentes dramatizacións e propostas interpretativas protagonizadas por meigas e personaxes máxicos e fantásticos que compartiron ata a sardiñada popular cos veciños e veciñas que se animaron a desfrutar deste típico menú do San Xoán. Asemade, houbo xogos e postos de actividades para os máis pequenos e incluso actividades para que o público adulto tamén se sumase á diversión con diferentes xogos colectivos. Coa noite pecha, arrancaba a música cos sons dos anos 80 e 90 coa movida madrileña e co bo facer de la banda del Ayer, un grupo pontevedrés e que xa o pasado ano poñía bandas sonoras da cita. Y al nacer no haya que morir, y en la sombra mueren ingenuos sin saber que su marca concedida sin pedirlo mucho tiempo antes de nacer. Camino que llegue hasta aquí y luego pretenda salir por el fuego del atardecer, de la hierba. O punto álxido da xornada chegaba a escasos minutos da medianoite cunha proposta dramática centrada no mundo das meigas e os espíritus da natureza e que serviu como anticipo do prendido da fogueira do San Xoán. Unha luminaria de menor dimensión que outros anos ante os avisos de altas temperaturas e alerta laranxa que emitiu a Xunta de Galicia para a xornada, pero que aínda así foi o gran espectáculo da noite. Iso sí, a festa non remataba coas lapas purificadoras, porque a banda del Ayer volvía a subirse ao escenario cun segundo pase, e ao seu remate o DJ local Alex Romero colleu os mandos da festa facendo bailar ata a madrugada aos que aínda tiñan os folgos necesarios para aguantar o ritmo. Novos e non tan novos estiraron a noite máis curta do ano baixo un ceo limpo de bruxerías. Co éxito desta 8ª edición, a Noite Meiga non só demostra que conta cunha saúde de ferro, senón que deixa o listón moi alto para o ano que ven.
Cambiamos de asunto porque tamén na tarde do martes tiñamos a oportunidade de desplazarnos ata a parroquia de Ribadeume. Ali no seu local social, a enfermeira Consuelo Carballal impartía unha interesante charla, neste caso, adicada ao cuidado da saúde mental daquelas persoas coidadoras. O benestar daquelas persoas que dedican a súa vida á atención dos demais é unha das grandes asignaturas pendentes do actual sistema asistencial. De feito, para abordar este asunto e ao beiro do programa Familias Coidadoras, a Asociación Euroeume celebrou o pasado martes un encontro informativo e formativo centrado na saúde mental daqueles que dedican o seu día ao cuidado dos demais. A enfermeira especializada no sector de saúde mental Consuelo Carballal foi a encargada de impartir esta convocatoria, que novamente contou co respaldo da Asociación Veciñal das Paiceiras de Ribadeume e que abría as portas do seu local social para acoller esta actividade. A xornada centrouse no coñecido como desgaste invisible, tanto físico como psicolóxico, que sofren as familias que asumen o papel de cuidadoras principais de persoas maiores ou con dependencia. Durante a súa intervención, Carballal salientou a necesidade urxente de coidarse para poder coidar. A experta visibilizou situacións cotiás de sobrecarga emocional, ansiedade e aillamento social que acaban derivando no coñecido como síndrome do coidador queimado. E que, tal e como subliñou a poñente, o cuidado non pode ter como base a renuncia absoluta á propia saúde, xa que para ofrecer un cuidado de calidade humano no fogar, a primeira persoa que ten que estar sostida e protexida é a que coida. A semana experta deu conta dunha serie de ferramentas necesarias para o autocoidado e que van dende aprender a delegar e poñer límites a identificar os sinais de alerta como cansanzo derivado en insomnio, irritabilidade ou tristura permanente, ata seguir a manter unha identidade e un espazo propio. E que humanizando os coidados e dotando os veciños e veciñas das ferramentas precisas para asegurar un entorno doméstico saudable, ninguén terá por que sacrificar a súa saúde mental polo camiño. E imos con outros temas. Imos falar dunha actividade que nos quedaba pendente da pasada semana porque, neste caso, o pasado venres, o Conservatorio de Música despedía por todo o alto os alumnos e alumnas graduados no ciclo elemental e profesional que se imparte no centro. 25 nenos e nenas recibían o seu diploma acreditativo e tamén, por suposto, os parabéns non só dos seus mestres e das súas familias, senón tamén do Goberno Municipal. O curso 2025-2026 chega a súa fin non só nos centros educativos de primaria e secundaria, onde hoxe mesmo publicaban as notas finais dos seus alumnos e alumnas, senón tamén noutros espazos formativos, como é o caso do Conservatorio de Música Profesional das Pontes. E que o pasado venres tocaba homenaxear os alumnos e alumnas que remataron o grau elemental e o grau profesional. 25 rapaces e rapazas de entre 13 e 18 anos recibiron da man dos seus mentores o diploma acreditativo dos seus coñecementos, un acto no que tamén participou a edil de Educación Tania Pardo, e que fixo especial fincapé no valor e gran traballo destes nenos e nenas que foron quen de compaxinar os seus estudos coa formación musical. A verdade que hoxe non é unha graduación máis, para nós é unha graduación moi especial. Primeiro, porque estamos aquí cunha dobre, digamos, representación, non? Eu como concelleira, tamén como nai, representantes das AMPAs que hoxe gradúan as súas fillas, permitidos que nos fai especial ilusión. Non só por eso, senón porque fai moito tempo que non se gradúan 25, non están todos aquí, pero sí, acaban o grado, 25 alumnos e alumnas no conservatorio, e iso non se ve todos os anos, por eso tamén un aplauso para todos eles e elas que hoxe están aquí. Moitos de vos estivechedes 4 anos, os que máis 10 anos, bueno, pois toda unha vida. Moitas veces, sobre todo neste último ano, non? En sexto de profesional, compartindo os estudios ou compaxinando con segundo de bacharelato ou os estudios de formación profesional que requiren moito tempo. A verdade é que teñen un mérito increíble, e que, se me permitides a crítica, a veces o sistema educativo non o recoñece o suficiente, pero si tedes a nosa admiración e o recoñecemento de toda a comunidade educativa que estamos aquí hoxe. De verdade, parabéns. Tamén tomaba o micrófono o director do centro. José Manuel Campello aproveitou a ocasión para agradecer os esforzos dos alumnos e alumnas do corpo docente e tamén das familias, imprescindibles para lograr os obxectivos marcados polos estudantes do centro. Hoxe vai ser unha tarde sobre todo de agradecementos, en primeiro lugar a vosotros, por todo o tempo que estivestedes con nós, o ben que fixestedes todos, uns máis tempo, outros de momento menos, e tamén un agradecemento a
toda a xente que nos está a apoiar e a axudar, que vos está a apoiar e a axudar. Por un lado, todo o claustro quere daros a noraboa, e despois agradecer tamén ás familias que vos axudaron en múltiples aspectos. E o primeiro agradecemento que imos facer, que ides facer, vai ser unha dedicatoria a vosa xente. Por suposto, as familias a través da AMPA tamén se sumaron a esta xornada, en a que non faltou a música, cunha interpretación conxunta do famoso Viva la vida de Coldplay, por parte dos graduados e graduadas. Un broche de ouro espectacular para os pupilos e pupilas de Ernesto Gancedo, Elena Tenreiro, Marcel Chirilov, Fernando Varela, Nacho Sanz, José Manuel Campello ou Óscar Prieto, e que demostraron con creces o seu gran talento e todo o aprendido ao longo destes anos. Clausuran as clases de conservatorio e tamén se clausura o Programa Municipal Relendo a Vida, impulsado dende a Biblioteca Municipal o Departamento de Cultura do Centro de Información á Muller. Así, todas as participantes nestas sesións quincenais de lectura desprazábanse o pasado luns ata Santiago de Compostela nunha excursión de fin de curso na que desfrutaron da capital galega. O programa Relendo a Vida, dirixido a chegar as mulleres ao mundo da literatura, despediuse esta semana ata o vindeiro outono e por todo o alto, xa que as participantes cambiaron as salas de lectura polas rúas de Compostela, o Parlamento Galego ou a Praza do Obradoiro, cunha excursión que o pasado luns levaba máis dunha vintena de participantes á capital galega. A saída, organizada pola bibliotecaria Anabel Alonso, co respaldo da Concellería de Cultura e do Centro de Información á Muller, impulsores do programa, permitiu que as mulleres que nestes meses se sumaron a estas sesións quincenais desfrutasen dun día do máis especial, no que coñeceron a historia da Catedral e da Zona Bella e tamén tiveron a oportunidade de visitar as instalacións do Parlamento Galego e incluso ocupar as bancadas dos diferentes grupos políticos. Con elas tamén estivo Edil Lorena Tenreiro e a directora do CIM Macarrego, que compartiron con estas veciñas a xornada na que a aprendizaxe, irmandade e patrimonio foron da man. Coa clausura desta edición, Relendo a Vida reafírmase como unha das apostas socioculturais máis exitosas das Pontes, demostrando que a literatura non só se lé, senón que tamén se comparte e se vive. E tamén esta semana se clausuran as escolas de baile moderno e danza clásica. Mañá teremos 2 pases do espectáculo Soños, o sábado outros 2, neste caso protagonizados polos alumnos e alumnas das clases xuvenil e de adultos, e con entradas que se poderán recoller na mañá do sábado.
As escolas municipais de baile moderno e danza clásica volverán festexar a fin do curso dun xeito espectacular. E que mañá e tamén o sábado o Auditorio Municipal Alobi encalanarase dun xeito especial para acoller os 4 pases da montaxe de fin de curso Soños, e coa que este ano se pon punto final as ensinanzas dos mestres Jaime Pablo Díaz, Carmen Bo e Mar Pereira. De feito, o equipo de escenografía, liderado por Carolina Díguele e Isa O'Connor, xa están cos últimos detalles para converter o Alobi nunha fábrica de soños e ata de pesadelos, o máis puro estilo de Del Revés, cun particular creador de aventuras imaginarias que será o fío conductor da historia deste curso. Como é xa tradición, mañá os protagonistas serán os alumnos máis novos con 2 pases das súas coreografías, ás 6 e ás 7:30 da tarde. E xa o sábado chegarán os bailaríns adultos tamén con dobre función, ás 6 e ás 8:30. Para o venres non haberá invitacións, xa que están reservadas para as familias dos pequenos e pequenas participantes, pero o sábado sí que se van distribuir localidades ao público en xeral e de xeito gratuito. Así, a billeteira do Alobi abrirase entre as 11:30 e 1 da tarde para repartir as localidades libres cun máximo de 2 por persoa. E imos falar de deporte porque esta fin de semana, concretamente o domingo, regresa o triatlón ao Lago das Pontes. Primeira edición do Trilago das Pontes, unha iniciativa impulsada do Concello co respaldo da Federación Galega desta disciplina e tamén do Clube Triarteixo. A espectacularidade da mestura da natación, a carreira a pé en bicicleta, regresa este domingo ao Lago das Pontes da man da primeira edición do triatlón Lago das Pontes. A cita presentouse o pasado martes na Casa do Concello da man da de Deportes Elena López, que estivo acompañada da secretaria da Federación Galega de Triatlón, Mónica Flores, e dos integrantes do Triatreixo, a CEA da AMA, responsables da organización do evento. López deu conta da satisfacción por volver contar cun evento destas características na vila e que fan do lago un espazo privilexiado e único que vai ser todo un reclamo para a afección. Hoxe estamos felices de estar aquí coa organización do Triatlón Lago das Pontes e coa Federación Galega de Triatlón, porque retómase este deporte no Lago das Pontes e, bueno, estamos moi contentos, moi ledos no pobo das Pontes de recuperar este deporte que, a verdad, que ten moitísima afección e estamos desexando que chegue a proba porque, bueno, pensamos que esta volta a este deporte neste Concello pois que vai traer moitas satisfaccións, sobre todo para os ponteses e as pontesas que practican este deporte e tamén para todos os que nos gusta ir a ver como se desenvolven estas disciplinas. Pola súa banda, a organización destacou que a proba contará con 2 distancias, media distancia e distancia olímpica, ambas en formatos en drafting, o que incrementa a exixencia e espectacularidade da competición. A participación estará aberta tanto a deportistas individuais como a relevos, cunha elevada resposta nas inscripcións que superan xa os centos de participantes, incluindo alrededor de 200 na distancia olímpica e máis de 120 na media distancia, ademais de equipos de remudas. Con respecto ás distancias, na proba de relevos e media distancia, os participantes afrontarán 1900 metros en nado, 88,5 km en bicicleta e 20 km de carreira a pé. En distancia olímpica, o percorrido de natación conta cun 1,5 km. En ciclismo, a rei total é de 35,5 km e na carreira a pé os participantes terán que facer fronte a 10 km de distancia. Vamos ter unha proba de media distancia e unha de curta. Seguimos tendo un triatlón sin drafting, onde os deportistas non poden ir en grupo, que é algo que non é o típico triatlón que facemos no día a día, polo tanto, ten moita vistosidade e os deportistas agradéceno. Faríamos, por unha parte, a proba popular aberta de media distancia, que sería de 1900 metros de natación, 84,3 de ciclismo e 20 kilómetros de carreira a pé. E, por outra parte, vamos disputar o Campeonato Galego de Distancia Olímpica sin drafting. Neste caso, con 1500 metros de natación, 35,4 kilómetros de ciclismo e 10 kilómetros de carreira a pé. A inscripción a día de hoxe está pechada xa. Vamos ter saídas nas 2 probas, tanto para masculino como para feminino. E, ademais, temos unha remuda que dá opción de xeito popular a participación de deportistas que non queiran completar todo o triatlón. Temos agora, que cada un faría un segmento, agora mesmo temos 120 pico inscritos en media distancia, 200 e pico na distancia olímpica para o Campeonato Galego tamén,
e temos un número moi aceptable de mulleres que supera as 50. Ademais da competición, o evento contará con actividades complementarias no entorno do lago, con música en directo, DJs e zona gastronómica, co obxectivo de crear un ambiente festivo e aberto á participación da veciñanza durante toda a xornada. En relación aos horarios, a saída da primeira proba está marcada para as 8:30 da mañá. De feito, con motivo desta cita vais establecer cortes de tráfico neste caso entre as 8 e as 2 da tarde, aproximadamente na estrada que conecta o entorno do lago coa Avenida de Galicia e o eixo en dirección a Xermade. Durante ese período non se vai permitir a circulación de vehículos no tramo afectado, coa fin de garantir a seguridade das persoas participantes e tamén do público. Do Lago, o Polideportivo da Fraga, onde estes días tamén tivo lugar unha nova edición do Campus de Fútbol Sala do Esteo, unha iniciativa que lograba congregar a preto unha trintena de nenos e nenas e que estivo dirixida por toda unha eminencia, neste caso no mundo do fútbol sala, como é o exxogador da Selección Nacional e do Parrulo, Adrián Martínez. Unha trintena de nenos e nenas participaron esta semana nunha nova edición do Campus de Fútbol Sala do Esteo, unha cita que aglutinou a pequenos e pequenas de entre 6 e 15 anos, xeareiros do mundo do balón e que ata hoxe estiveron a traballar a mellorar a súa técnica, a táctica e ao mesmo tempo desfrutaron do que supón compartir tempo e actividades con outros campistas da súa mesma idade. Para esta edición, o equipo pontés contou con toda unha figura á fronte, o exxogador da Selección Nacional e do Parrulo de Ferrol, Adrián Martínez Vara, e que nestes días se encargou de que estes deportistas non só traballasen a súa condición técnica ou física, senón tamén a súa paixón por este deporte. O Polideportivo da Fraga foi o escenario no que se estiveron a desenvolver estas clases intensivas e das que de seguro estes campistas foron quen de sacar o máximo partido. Slide on my feet. I seen the way you get judged, and I'm just honest, ain't no telling when I'll sleep. 'Cause when I met you, oh, when I met you, use your soul, use your soul. If I might lose control. If I might let you know. If I can't hide my soul. If I might lose control. Pero iso sí, non quedan aquí as actividades impulsadas polo Esteo porque mañá arrinca unha nova edición do seu maratón de fútbol sala Festas do Carme e novamente con 3 categorías en xogo, sénior masculina, sénior feminina e veteráns.
Os sorteo dos emparellamentos tivo lugar onte mesmo e xa se poden consultar nas redes sociais do Clube Pontes. En canto aos encontros, novamente o escenario para o seu desenvolvemento será o patio do Colexio de Santa María dende mañá á tarde e ata o domingo de xeito ininterrompido, con premios en metálico e trofeos para os 4 mellores equipos de cada categoría, ademais de para os mellores xogadores, xogadoras, porteiros e porteiras. A semana deste ano vai se render homenaxe durante a fin de semana ao xove Xoel Pena Vigo, que faleceu o pasado mes de maio mentras que realizaba prácticas laborais nunha empresa en Vilalba, e que tamén era asiduo como xogador a esta convocatoria. E tamén hoxe temos que falar do CD As Pontes porque xa está aberto o prazo para renovar neste caso inscripcións de cara a vindeira tempada e tamén para todos eses nenos e nenas que o vindeiro ano queren participar nalgunha das súas categorías de base. O Clube Deportivo As Pontes ven de pechar tempada, pero iso non quere dicir que estén de vacacións. De feito, xa están cos ollos postos en agosto e en pleno proceso de renovación e novas altas de xogadores e xogadoras. De cara ao vindeiro outono, o Clube Pontes contará con categorías biberón, prebenxamín, benxamín, infantil, alevín, xuvenil, cadete masculino e feminino, polo que se poderán apuntar no clube nenos e nenas de entre 4 e 17 anos interesados en formar parte da familia azul de cara á tempada que ven. O único requisito é pasarse de luns a venres de 6 a 8 polas oficinas do clube no campo do Poboado e ali tramitar a alta na categoría correspondente. A semade, tamén neste mesmo horario, se poderán realizar as renovacións de xogadores e xogadoras das distintas categorías e que xa a pasada tempada formaron parte do Clube Pontes. Por suposto, para calquera persoa que precise máis información, esta pode chegarse ata as oficinas do CD As Pontes ou telefonar os seguintes números: 654 166 763, 616 523 779 ou 629 401 459. Pois así rematamos, señoras e señores. Como sempre, mañá máis información aquí na televisión local das Pontes dende as 9:30. Iso sí, lembren que a información continúa na web aspontes.org, nas redes sociais do Concello e, por suposto, en Radio M todos os días a 1:30 da tarde. Teñan moi bo descanso.